Mira que cousa bonita, muller. Que cousas bonitas, mirad. Mira, Mira que cousa bonita. o que aquí hai. Sabedes que é o que máis lle gusta a miña mamá dasí dos pexejos? É collelo así e comelo así. Ten que dejar que me das frío, saca de diante. Ai, nos que estonar, é como justo. Miña nai non é capaz de comelos Ai, así. no, ti és capaz logo? Sí, así? Sí. Sí. Ai, se eu teño que comer un desses, Dios mío. Ai, Aunque me deras o que eu non teño na casa. Já está maduro. Teño que colher lentillas tamén. Pero son bonitos, verdad que son? sí, a ti tamén. A ti tamén. Eu tamén. Me dicían nos do Porto, si, xa con piel e todo. Tamén ti tes a piel como o pexejo así por aquí. Teño igual.